No Día da Nosa Lingua, o Día das Letras Galegas. Chámome Roberto Vidal Bolán. Este ano teño a honra de ser o homenaxeado. Vamos, a miña vida foi o teatro, por iso que hoxe quero vos enseñar unha pequena mostra do meu traballo. Vamos empezar con Tou por Tou, a lúa do sol, unha obra infantil que se disfruta con calquer idade. Aplausos. De alguna forma as cancións. Dixen eu primeiro e choraba onte. E eu e que foi con ese oro e con esa prata con que se fixeron todos os homes? E un día de que tanto choramos, esgotóusenos unha cousa máis outra. E non tivemos máis remedio que rematar chorando o que todos. Auga. Pablo. Tou a onde vas, nena? Tou por tou, a onde me peta. Tou por tou, e que vas buscar? Tou por tou, unha teiga de sal. Tou por tou, e para que a sal? Tou por tou, para botar no caldo. Tou por tou, e para que o caldo? Tou por tou, para darlle aos cregos. Tou por tou, e para que son os cregos? Tou por tou, para dicir a misa. Tou por tou, e para que a misa? Tou por tou, para gañar o ceo. Tou por tou, e para que o ceo? Tou por tou, para estarmos nel. Vello tes, o tesouro que eu guardo, é de fíos preciosos, pero só poderás facer con el se és capaz de falar unha lingua que eu non coñeza, e coñézoas todas: galego, francés, alemán e chinés. Veña, di algo, se non coñezo, é teu. Pa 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 pois na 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 pa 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 poderei pa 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 facer co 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 co. Que? Repíteme outra vez por se non oín ben. Que na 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 pa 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 poderei pa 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 facer co co co. Non pode ser. O que? Non non falas máis claro. No, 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 non, señor. Pois, amoláchesme. Esa lingua non a coñezo. Toma, aí tes o tesouro. Moitas grazas. Che! Antes de que te vaias, é só por matar o ben. En que lingua me falaches? Pa pois en ca había de fa falar. En galego naturalmente, pero en francés eu ás veces atrapállo un pouco. Pero non sempre, como sabe usted. Serei pas pan? Como non me decatei? Fantástico, ninguén o podería facer mellor. Pasamos agora a Laudamundo, señor de ningures. Aquí quixen expresar e quixen Vai, claro. Cala. Quixen meter cun rei que acababa de ser rei. Con todos vós, Lauda Mulco. O meu corpo é un xardín, como nunca outro vin. Son o rei! No meu peito nacen unhas flores das máis fermosas cores. Son o rei! Na gorxa naceume un pandeiro que o toco con moito saleiro. Son o rei! Nos pés teño un tirimbel e ao andar a todos levo con el. Son o rei! Os meus peitos están queimados do bicar os namorados. Son o rei! Carlos, Carlos, ven. Están claro, señor. Se executa todas cantas persoas aparecen acusadas polos feitos e polo que puiden ver son tantas como habitantes ten o reino, sen contar os nobres, os ricos comerciantes, os ministros, os uns sacerdotes e outros máis dignatarios. Non ficará ninguén en que vostede poida exercer a forza. O meu magistrado nunca diría tan altraxante insolencia. Discúlpeme, señor, se o dixen máis axeitado. Pois trapecásteste, aínda podería ser celentí. Poucos reinos son eu, señor. Mariscal, é certo que di o magistrado? Coido que si, señor. Iso quere dicir que só ficaríamos el, eu e os catro perezos de verdedeiro que viven amainando esa sombra de miña grandeza. Mais ou menos, señor. Moi listo. Quen traballaría, quen apañaría as recolleitas, e quen apañaría as patacas, e quen acabaría o meu pazo de verán? Isto non pode ser. O que hai que oír. Menudo cabreo leva dado o buco. Bueno, nós vamos seguir. Vamos ahora cunha pequena fase de Xáxara, Peituda, Paniolas, Talero, o rapaz e o cachón. Dios, que ben que ten. Hola. A ver si Non hai raya que nos entenda. Esta terra é terra boa. E polo tanto hai moitas cousas de seu, como a fala, por exemplo. Se nos quitan esa fala, fan que o noso sexa seu. Así pois non arremato coas costumes, coas cantigas, cos bailes ou coa música que a xente eternamente eu, xa non seremos ninguén. E todo aquilo poderá ser dos gigantóns como eu. E que temos que facer? Xustamente aquilo que non quere el. Escoitade, raparigos, escoitade o que vos digo. Se se lles toca no ouvido, revíranse de tal xeito a cachola que nin sequera se pode ollar de esguello. E cando lle soa moi preto unha gaita, non pode terse de pé, e brinca de miagol dereito como se o levara o máis fero dos ventos. E se por riba se lle fala en galego, engurrúñase como un vermiño, perde os folgos polo cu, escomeza a trebar co medo, énchenselle as latas de buracos e remata trocándose nun pequecho porcallento rato. Toma, toma. E deixémoslo falándolle na lingua que a terra nos deu. Aquela na que falan as xentes de sinxela condición. Tocando as nosas gaitiñas. O noso pandeiro. Sendo como de seu, somos nós. Sendo como de seu, somos nós. Celebrando as festas Xigante Lambón. A xigante Lambón. A xa foliada, pandeirada, muiñeira e folión. Vente a bailar con nasco. Haxa, delicia e fartura. Haxa gran festa rachada! Non che sabe todo. Moi ben, rapaces, temos que defender o noso. Bueno, isto foi todo. Espero que vos gustara. Eu xa son un home, un señor maior, con un bigote e a sombreiro. Persiste na teima. Insiste na teima de vivir por e para unha das. Viva!